Grupo autor da proposición non de lei, señor Vázquez. Bueno, señor Fariñas, estamos xa agardando que se lles baixe un pouco o subidón electoral, porque levan vostedes un pleno orxiástico, se me permite. Ben, está ben, eu celebro sempre a alegría, aínda que sea allea. É boa cousa, é boa cousa. O problema é que vostede deu demasiadas voltas para entrar a falar do asunto. E demais, ata que non o iluminou a luz vermella, vostede non entrou a falar da materia que nos ocupa agora. E ese é o problema, que vostedes non se preocupan dos problemas que lles afecta a xente. Lles preocupan os resultados electorais, lles preocupa manterse na poltrona, lles preocupa o número de votos, pero nunca falan dos problemas da xente. E ese é o problema que ten este país. Fíxese vostede, esta iniciativa pretendía unha cousa moi concreta, que era que non se lle cobre aos alumnos nin ás familias por un servicio que non reciben. É decir, que non se lle cobre aos alumnos universitarios, aos estudantes e ás estudantes universitarias, por unha docencia que non reciben. Yo vou a traducir, o que se lle estaba pedindo é que non se lle roubara. Porque cando alguén se lle cobra por un servicio que non recibe, se lles está roubando. E vostedes, se non apoian esta iniciativa, estarán a ser cómplices dese roubo. Dun roubo que implica, ademais, sellos atrancos e serias dificultades para as familias. Di vostede que non hai moitos afectados, que neste país non hai ninguén que non pode estudiar por causas económicas. Pois mire, voulle dar datos da Universidade de Vigo. Hai 648, son a Universidade de Vigo, requerimentos por impago de matrícula. 205.000 euros que adebedan os estudantes á universidade por non poder pagar as súas matrículas. A vostede parecerá un problema menor. Sí, claro, dende o seu escano é moi fácil ver que os problemas dos demais son menores, tamén dende o coche oficial, pero as familias non o ven así, non o ven así. ¿Sabe vostede que as familias, tamén as familias universitarias galegas, teñen que recurrir a préstamos bancarios para poder pagar a súa matrícula? Sí, o préstamo matrícula, o préstamo máster, o préstamo carreira, que publicitan as entidades financieras, claro. Vostedes recuperan o modelo no que só os fillos dos máis ricos poden ter un título universitario. E o resto, FP, maleta e pa Alemania. Ese é o seu modelo, ese é o seu modelo. E por eso vostede, en lugar de falar dos problemas e dos asuntos que traemos aquí, nos fala das eleccións e da súa borracheira electoral. Está ben, sigan así, embriagados, embriagados na súa soberbia. Nos, dende logo, hemos traer os problemas. O mínimo que lle pedimos, dende logo, que os aborde con rigor. Despois exerza a súa posición ideolóxica. Nos non temos ningún problema en debatir políticamente sobre os problemas reais, pero, por favor, por respeto ás familias e ás persoas afectadas e por respeto a este Parlamento, cando menos, aborde con rigor os problemas da xente. Máis nada. Gracias, señor Vázquez. Siguiente proposición.